Poñer en valor o papel da muller na sociedade, reivindicar a igualdade e loitar contra a violencia de xénero e o machismo. Con estes obxectivos, o Concello de Cambados continúa realizando actividades dentro da súa programación do 8M. Este mércores, un grupo de mozos e mozas da ESO do Cabanillas achegáronse ao Concello para participar nunha nova actividade de concienciación e divulgación. Os cales se lles está facilitando información e divulgación sobre o papel da muller na sociedade e sobre tamén a loita contra o machismo e contra a violencia de xénero, porque todo vai dentro do mesmo lote. Participaron na lectura de un manifesto e se les fixo un reparto de material divulgativo, como son axendas, bolígrafos e tamén algúns folletos informativos. Ademais da entrega de materiais divulgativos, os nenos e nenas participaron na lectura do manifesto, un escrito que reivindica a importancia da muller na sociedade e critica a explotación da muller en sectores como o pornográfico. Os escolares valoraron moi positivamente a realización destas actividades e indicaron que nos seus centros aínda se observan actitudes machistas. Un chico lle pega a unha chica ou un chico maior pegalle a alguén máis, a unha rapaza máis pequena. Sí, por ejemplo, en el fútbol las chicas no las dejan jugar. Por ejemplo, yo ahora quiero jugar al fútbol y no me dejan. Y también cuando, queremos hacer un tipo de juego y los chicos quieren ir de primeros y siempre nos andan a regañar, nos andan a decir cualquier barbaridad, cosas de esas. As nenas tamén recoñecen que estes comportamentos son criticados e que son moitos os que colaboran cos profesores para identificar os culpables. Dende o Punto Morado, sinalan que estes comportamentos demostran que aínda hai moito camiño que percorrer. Sobre todo xa entrados na adolescencia vemos que o nivel de participación, non, incluso nun debate, uno que sexa sempre a maior na parte dos rapaces que das rapazas, e si que vemos que a través desa, a raíz desas idades que se ven moito máis, son moito máis palpables as diferencias entre sexos. Igual en primaria ou en infantil pois non se nota tanto. O que pasa que a medida que vai pasando o tempo, pois as diferencias de xénero sí que parece que se van como instaurando máis, e creo que as redes sociais pois que tamén actúan que estimulan, non, para que esas cousas pasen. Cambados continuará coa súa programación do 8M ata o mes de maio, con actividades como a excursión de mulleres ou a Festa da Diversidade.